Gondomar é un topónimo exclusivo de Galicia e do norte de Portugal. Ademais da vila e parroquia e concello de Gondomar, no Val de Miñor, o nomenclator de Galicia recolle dúas localidades chamadas Gondomar de Arriba e Gondomar de Abaixo no concello da Estrada. E no norte de Portugal é aínda máis frecuente, pois hai 8 localidades chamadas Gondomar, entre elas a cidade de Gondomar no distrito do Porto. Todos estes Gondomar proceden dun nome persoal Gundemarus, Gundemaro, un nome de orixe xermánica, e os topónimos son o resultado da forma do xenitivo Gundemari, que quere dicir de Gundemaro. Foi un nome non moi frecuente, pero tampouco insólito, que contén ese primeiro elemento Gund, que tamén está presente en Gundulfus, ou Gundemirus, ou Gundinus, ou Gundisalvus, de onde ven Gonzalo, un elemento relativamente común na onomástica xermánica medieval. Este nome Gundemaro, por exemplo, levouno un bispo de Viseu, en Portugal, no século VII, e un dos reis godos de Toledo tiña o sobrenome de Gundemaro, Flavio Gundemaro. De maneira que é un nome que se coñece máis ou menos en que período tivo vixencia. A documentación galega deixa ou rexistra os últimos individuos con este nome no século XI, de maneira que hai que supoñer que os topónimos que se formaron a partir dese nome son topónimos originados probablemente entre o século VII e o século XI, ou entre o ano 600 e o ano 1000, podemos dicir. O Gondomar miñorán rexístrase por primeira vez no ano 1106, no documento en que a raíña Urraca e o seu esposo, o conde Raimundo de Borgoña, delimitan o couto de Vilaza. Vilaza é hoxe unha das parroquias de Gondomar. Nese primeiro documento de Gondomar que conservamos, ten de particular que a advocación parroquial naquele momento non era San Bieito, como é na actualidade, senón San Salvador, o que significa que nalgún momento do século XII ou inicios do século XIII mudou a súa advocación. Probablemente a adopción desta nova advocación parroquial de San Bieito ten relación coa presenza na veciña parroquia de Santa Baia dun convento de monxas vieitas ou beneditinas fundado a mediados do século XII, que deixaron tamén memoria da súa presenza no lugar no propio nome da parroquia, Santa Baia das Donas.